Moitas grazas por esta amable convite a Santiago de Compostela, é a primeira vez que estou aquí. Gustaríame agradecerlle a Lidia a invitación e tamén o feito de que organizase todo isto. Desgrazadamente non preparei ningunha presentación así moi chula, pero vaya, isto é un pouco a culpa da esquerda galega, porque sempre que teño tempo fanme que saia a comer con eles algo e claro, ao final non me queda tempo para preparar ningún tipo de presentación estupenda. Ben, querería retomar un pouco a cuestión no punto en que un pouco deixamos esta mañá, en que estábamos a falar de todos os temas arredor do euro. Debo dicir que todo o que vou dicir aquí é a miña visión persoal. Hai unha visión de Die Linke, do meu partido, pero creo que, sen dúbida, este é un tema moi importante. Non é un debate técnico, e creo que todos debemos tocalo. É, ademais, algo que afecta ao núcleo da democracia. O camarada irlandés esta mañá mencionaba xa que el, no seu día a día, cando se enfronta aos temas de todas as persoas coas que ten que el traballar, pois sempre falan de cousas como a vivenda, a atención sanitaria, os problemas que a xente fai fronte día a día. Estou de acordo, sen dúbida, en que a tarefa da esquerda é dar respostas non só en nome das persoas, senón coas persoas a estes retos. Tamén estou de acordo en que se aquí en Santiago agora saímos á rúa, chamamos a unha porta e dicimos: hola, boa tarde, queremos falar sobre o euro con vostede, pois seguramente, se lles dicimos temos unha serie de plans sobre o euro, posiblemente a xente a cuxa porta chamemos vai seguramente agarrar moi forte o seu peto, porque seguramente quererá manter no seu peto eses poucos euros que lle queden. Así que están aí estes retos, son retos que temos, aínda así creo que non podemos evitar o debate sobre o euro, e non podemos precisamente porque o euro non é simplemente unha moeda, é un conxunto de normas que reflicten un certo equilibrio de poderes en Europa. E precisamente porque queremos tratar co que dicía o noso camarada irlandés, queremos reorganizar cuestións de vivenda, de atención sanitaria, precisamente por iso temos que enfrontarnos ao tema do euro, porque o euro xa non nos permite a día de hoxe facer estas cousas tan básicas. Por que? Ben, creo que os retos máis básicos aos que hoxe en día nos enfrontamos en Europa, falemos da vivenda, da atención sanitaria, falemos de buscar solucións á crise dos refuxiados, falemos de buscar solucións para problemas enerxéticos, calquera que sexa o tema que poñamos sobre a mesa, nada disto é posible no marco da austeridade. Isto pode parecer algo moi sinxelo de dicir, é de feito unha declaración básica, porque un Estado ten que proporcionar e investir en cuestións de vivenda, de atención sanitaria, de sanidade, de como buscar solución para, por exemplo, pois que facer cos refuxiados. Os Estados teñen que investir para intentar responder a cuestións do cambio climático, de faltas de enerxía, etcétera, etcétera. E todo isto non é posible coa austeridade. E aquí entra o euro. Onde entra realmente? Ben, hai dúas cifras básicas, creo, na Unión Europea que de alguna maneira explican moi claramente que, e demostran moi claramente que hai dúas persoas da esquerda, Juncker e Schulz, que antes do referéndum grego falaron da austeridade e dixeron que esta austeridade, se decimos non a austeridade, non podemos permanecer no euro. Foron eles que non dixeron. Se decimos non a austeridade, non podemos estar no euro. Ben, dixeron eles. Se teñen razón, ao mellor non, pero imaginemos que sí que teñen razón. Se a teñen, ben, pensamos que
se pensamos que a austeridade non se pode conciliar con facer fronte aos problemas máis básicos que temos nas nosas sociedades, se isto é así, entón posiblemente o que pasa que o euro non é conciliable con dar vivenda, dar sanidade, e con facer fronte aos grandes e principais retos que teñen as nosas sociedades. Polo tanto, o euro é basicamente un sistema de normas que se aplican. E aquí debo lembrar que toda a situación de Grecia é como moi aparente, esa caída do Produto Interior Bruto dun tanto por cento, ese crecemento do desemprego un 50%, ou o que sexa, cada segundo unha persoa sen un emprego. Isto é algo que leva períodos de anos aí. A débeda pública estoupou non a causa de, senón pola austeridade, porque a austeridade matou a produción económica e a capacidade de xerar beneficios e ingresos. É, polo tanto, moi aparente dicir que moi patente que decir que se isto foi un experimento preliminar, dicir que fallase así por así. Sen embargo, a Unión Europea segue aplicando estas políticas e o seu liderazgo, sobre todo baixo o que é o goberno alemán e as súas premisas, e polo tanto, que discutamos agora o tema do euro non é, creo, porque a esquerda se volvese máis radical, senón porque creo que o programa que presentaron os gregos era moi moderado. Basicamente consistía en facer algo que un Estado que funcione normalmente debería facer en condicións normais, que é proporcionar certo espacio de respiro para que a economía poida proporcionar bens funcionais para funcionar como Estado. Isto negóuselles aos gregos e isto mostra que, polo tanto, non se trata aquí de teorizar e cuestionar o euro ou a Unión Europea, sino que todo o modelo de integración europea se converteu tan radical fronte ás necesidades básicas das nosas sociedades que isto é así. E se analizamos en que situación estamos agora, por exemplo, se nos fixamos no tema dos ataques en París, da crise dos refuxiados, hai moitas crises en toda Europa que nos demostran que estamos nun momento histórico. Todo o proxecto de integración radicalizouse enormemente, creo. Isto mostra moitas cousas. Creo que, polo tanto, non é só debater sobre o euro, senón que aquí do que se trata é de defender o auténtico núcleo das nosas democracias fronte a un desenvolvemento verdadeiramente perigoso, porque todos sabemos que, por exemplo, acabamos de, a semana pasada, ver algo que ocorreu en París, experimentar unha situación que todos sabemos que ten unha historia detrás. A historia é que os estados occidentais estamos tentando xerar cambios de réximes en Irak, Libia, Siria, que puxeron as bases para que o Estado Islámico medre. Todos sabemos que todo o que fixemos ata agora estableceu as bases para unha crise de refuxiados terrible e moitas outras cousas. Polo tanto, a miña tese parte de que o que hoxe en día estamos vendo é un estado de crise permanente a moitos niveis. E isto converteuse na nova norma, no novo normal en Europa. É o normal porque isto, de alguna maneira, está establecendo as bases para que Europa desmantele os modelos democráticos. Estamos como empuxando crises que en tempos normais non pasarían. Non poderíamos ir en tempos normais a xente pedirlles tantos sacrificios. Estes sacrificios só se poden facer en épocas de crises. Senón non podemos xerar un estado de emerxencia cando a situación é normal. Pódese facer cando hai medo nas rúas. Cando a situación son como a de agora. O proxecto básico europeo, polo tanto, creo que se radicalizou moito e por iso creo que debemos de cuestionarnos radicalmente que é a Unión Europea hoxe en día. Gustaríame reflexionar un pouco sobre cales son as normas ou as raíces, da crise europea. Para facelo así brevemente, intentando sintetizar, poderíamos dicir que, ao mellor,
deberíamos ver un pouco cal foi o desenvolvemento económico independentemente do euro na maioría dos países industrializados de Europa. Nos 50, nos 60, houbo un boom reconstrutivo na Europa despois da Segunda Guerra Mundial, subían os salarios reais, melloraban as condicións de vida, podían ser distintas quizáis en distintos países, sí, ao mellor eran distintas en Galicia e en España de como eran en Alemanha ou noutra parte, pero o cadro global é ese. E houve un desenvolvemento bastante equilibrado de salarios e beneficios. Este modelo chegou a fin basicamente nos 70, cando, por así dicilo, cando empezaron a encherse as casas de televisores, coches, moitos bens de consumo, e os mercados empezaron a estar como un pouco esgotados. Entón, as grandes corporacións empezaron a buscar novas formas de garantirse certos beneficios e rendibilidade. E o que tiveron que facer un pouco foi acabar, de alguna maneira, ou cambiar a forma en que funcionaban os sindicatos. Medraran moito, tiñan máis militantes, e todos sabemos o que pasou aí. Houbo despois Margaret Thatcher no Reino Unido, tivemos tamén outros partidos conservadores, unha revolución, etc. E isto levounos a algo que un pouco se convertiu no normal. Para nós, a esquerda, por exemplo, estábamos expostos e afeitos a perder permanentemente batallas, porque, por exemplo, os salarios xa non seguiron equilibrándose coa productividade a partir de aí. Cada ano, os traballadores producen máis bens na mesma cantidade de tempo, pero os seus salarios non aumentaron. Vimos como o pastel ia repartíndose máis, dando beneficios ao capital, ás corporacións. E este modelo medrou dentro do capitalismo e o problema é que producimos máis bens, máis servizos, sí, pero a xente non gaña os cartos para mercar estes bens e servizos. Como solucionamos este problema? Solucionémolo co sector financeiro. Como a xente non vai ter máis aumentos nos salarios, o que van facer é pedir un préstamo para poder mercar certos bens e servizos. Esta é unha solución que basicamente foi a solución que se atopou e que se puxo sobre a mesa nos estados, sobre todo do sur de Europa, no arco mediterráneo. Logo houve países como Alemanha que dixeron, ben, basicamente a demanda dos nosos bens e servizos vámola buscar noutros países. Así que basicamente empezamos a vender produtos a España, a Italia. E a xente de aí, os traballadores de ali, van ter que pedir un préstamo para mercar os nosos produtos. Isto foi basicamente como funcionou o modelo económico que levamos vendo en Europa. Unha distribución clara entre, digamos, o núcleo, o centro, e a periferia. Ademais, por riba diso, agora temos o euro. E a idea inicial detrás do euro, para moitos, este de feito foi a proclamación oficial clara, por exemplo, do goberno francés, era romper coa dominio económico de Alemanha, do Bundesbank, que durante moitos anos estivera dictando as premisas no comercio, en canto ao comercio. Sen embargo, non foi o que pasou. Alemanha sempre tivo unha industria orientada á exportación. Por que? Pois porque Alemanha tiña certas materias primas, sobre todo para a industria pesada, tiña, por exemplo, toda a industria da automoción, era moi forte aí, outros sectores industriais moi conectados co mundo da enxeñería, e todo isto requiría un mercado global moi grande. Se eres Luxemburgo ou un país pequeno, pode non compensar ter unha industria da automoción, non compensa porque necesitas todos estes enxeñeiros para producir un vehículo, isto é moi caro, pero a mellor empregas a 10, a 100 enxeñeiros. Pero se tes un mercado global enormísimo, xa non é tan caro, porque só necesitas eses 100 enxeñeiros, pero podes vender millóns de coches. Para este tipo de industrias, polo tanto, basicamente unha condición natural é
que necesitan expandir o tamaño do seu mercado. Esta foi a estrategia alemana desde o comezo da integración europea. Non se trataba simplemente de un proxecto sobre o Produto Interior Bruto ou que fose algo que me ensinasen na escola. Non, para Alemanha sempre houve esta filosofía base detrás da integración europea, esa filosofía de expandir mercados, de utilizar o mercado interno para medrar económicamente. Este foi o modelo alemán sempre, mesmo antes de ter o euro. E agora, co euro, ainda por riba, teñen unha vantaxe maravillosa. Outros países como Italia ou Francia non poden devaluar xa a súa moeda para protexerse fronte á competencia alemana. A competencia dos alemáns baseouse co comezo do euro. Tiñamos un goberno socialdemócrata que levou adiante en coalición cos socialdemócratas e cos partidos verdes, fixo algo que nós nunca poderíamos facer porque teríamos medo de que os sindicatos se manifestasen. O que fixeron foi crear un sector enorme con salarios baixos que permitiu que a economía alemá exportase aínda máis a outros países. E eses outros países, ademais, tiñan que aceptar iso sen máis. Isto foi, basicamente, como funcionou e como xurdiu toda esta situación. Ben, agora, a xente podería dicir, moita xente mesmo da esquerda alemá pode dicir, Fabio, si ter certa parte de razón niso, pero, pois veña, imos reformar o euro. Imos subir os salarios en Alemanha para poder importar viño de Galicia, por exemplo, ou polvo, ou o que sexa. Imos aumentar o investimento público en Alemanha, por exemplo, para reforzar a economía nacional. Non imos empuxar a nosa economía permanentemente na débeda privada que vai acabar sendo débeda pública, como vimos nesta crise. Ben, imos crear bonos de investimento europeo para que todos podamos ir xuntos aos mercados de capital, mesmo os que sexan os gregos poden facer o mesmo que estamos facendo en Alemanha, por exemplo. Os máis radicais mesmo poderían dicir, imaginemos, o Banco Central Europeo pode financiar directamente o noso investimento público para non seguir dependendo dos mercados de capital. Hai moitas cousas fantásticas que podemos facer dentro do euro. Si, isto dice, e teóricamente teñen razón os que din isto. Hai moitas cousas estupendas que poderíamos facer dentro do euro se o euro fose só un pedazo de diñeiro. Pero non é só iso. Todas estas cousas só pasarían se o goberno alemán estivese de acordo con que pasase. E como xa dixen ao comezo, mesmo Schulz, un socialdemócrata alemán, mesmo Schulz dixo que non se podería estar contra a austeridade e permanecer dentro do euro. Mesmo en Alemanha temos un goberno distinto, socialdemócrata, polo tanto, mesmo así, esta filosofía alemana non ia cambiar moito, porque, basicamente, un concepto que moitos gobernos alemáns sempre suscribiron foi este. Normalmente, o que eu sempre digo é, se eu estivese no goberno alemán e tivese a maioría da esquerda, sen dúbida, eu non faría lobby, non poñería presión, non faría campaña contra a cuestión de deixar o euro. Posiblemente faría campañas para loitar, defender maiores salarios, facer fronte á crise da vivenda, mellor atención pública, mellores servizos públicos, algo que vai ser bon para Galicia e o resto do mundo, porque, por exemplo, se en Alemanha temos mellores salarios, pois tamén poderíamos hacer unha presión de exportación diferente. Eu faría iso posiblemente, pero o problema é que vos, en Galicia, España, Grecia, vos non tedes o tempo para esperar. Non tedes tempo para esperar ata que nós teñamos a maioría en Alemanha e poidamos cambiar estas políticas. Porque vos tedes que facer fronte agora á crise da vivenda, á crise da sanidade, hoxe. Porque a xente ten unha única vida. É por isto polo que creo que a cuestión do euro é tan importante. Creo que temos que saber claramente e entender como se chantaxeou a Grecia o 13 de xullo. Como pasou? Por que? Non foi que Grecia demandase simplemente cartos de Alemanha
como diría a señora Merkel, como lle diría un traballador de Alemanha, estás pagando as pensións dun grego. Un traballador alemán nunca pagou as pensións dun traballador grego, pagoulles aos bancos franceses e alemáns que pagaron esa débeda que ten Grecia. E non é que Grecia quixese máis cartos, ademais, de feito dixeron, non queremos nada dos vosos cartos, queremos unha solución para estas débedas vellas é unha posibilidade de reestruturar a nosa economía. Basicamente, pois, a preocupación do ministro de Finanzas alemán non era darlles cartos aos gregos, mesmo estaban dispostos a darlles cartos a gregos, pero para dictar alí as políticas, porque esta é a única maneira, se lle das cartos a un país, esa é a única maneira de que podes dictar o que les fan. Por iso, basicamente, a forma en que se chantaxeou a Grecia foi non porque necesitase cartos, senón porque o Banco Central Europeo dixo, vale, se non fas isto, se non recortas as pensións, os salarios, se non privatizas, apagámolo o euro. O Banco Central Europeo ten unha ferramenta moi poderosa e é unha ferramenta moi potente para dicir, se non fas austeridade, sacámoste do euro, sacámoste do teu sistema bancario, cortamos o grifo e vas ter caos na túa economía. E isto, e con isto chego ao final, isto é polo que penso que o que temos que ter claramente en mente é que se queremos reestruturar a nosa economía, se queremos facer fronte á sanidade, a cuestións de vivenda, a todas estas cousas que temos que facer fronte, temos que poder acceder a un banco central. Temos que poder garantir que temos financiamento para facer isto, porque se baixan os salarios, se baixan as pensións, entón as empresas privadas queren investir, non hai demanda. E o Estado ten que facer isto, vale, pero se non temos cartos, se os queremos conseguir do mercado de capital, se non queremos ir aí, necesitamos un banco central, e o único que hai é o europeo, pero se o Banco Central Europeo di, isto non o fago, se non se non segues a austeridade, entón non é máis que lóxico pensar que tes que pensar en ter o teu propio Banco Central, en sair do euro, pero non é algo que eu vai a facer porque me guste sair do euro. Se tivese a opción de permanecer no euro e de seguir facendo fronte a temas de vivendas, facer máis investimento público, etc., seguiría ou preferiría permanecer no euro. Entón, se queres cambiar, se queremos cambiar o euro, temos que ter unha alternativa. Só podemos cambiar o euro se facemos un referéndum frente á austeridade. Pero ti podes decir, pero que non teño plan B. Ben, entón, quedas espido, non hai nada que podes facer. Non estou tratando de dar ningunha lección aos nosos colegas gregos, xa sei que non é unha situación cómoda a que hai con eles, sen dúbida, pero o que quero dicir é que se queremos plantarlle reto á besta, a dominancia alemán na Unión Europea, temos que buscar a fonte dese dominio. Eso é o Banco Central Europeo, as nosas institucións. E se queremos facer fronte, temos que considerar sair de aí. E non digo que sexa fácil, pero é así. E non quero falar moito máis das alternativas. Podemos facelo no debate se queremos, pero hai países que están fora da eurozona. Dinamarca, por exemplo, co seu propio sistema de cambio de moeda. Eles mesmo falan dunha obligación automática para que o Banco Central Europeo en algúns casos poida intervir e estabilizar certas situacións que se puidesen dar. Por lo tanto, isto do que falamos non é algo horrible, terrible, que digamos, isto non pode pasar. Hai outros países que teñen o seu propio sistema de intercambio de divisa. Unha última cousa que quero decir, con o noso propio Banco Central poderíamos ter unha economía socialista, social, e poderíamos resolver todos os nosos problemas. A ver, non. Tivemos moedas nacionais durante moitos anos e tivemos tamén problemas. Non digo que esta sexa a única solución. Houve ataques aos dereitos sociais tamén coa nosa propia moeda. Entón, non digo isto, pero sí digo que é unha condición necesaria porque o sistema europeo está tan radicalizado, polo tanto, falo aquí de condición necesaria, aínda que non suficiente. E aquí deixo e logo continuamos se queredes no debate. Moitas grazas. A verdade, somos conscientes de que Schäuble non quería botar a Grecia do euro para axudar a Grecia, sen dúbida. Hai dúas fraccións no movemento conservativo alemán.
Merkel, que basicamente non estaba a favor de que Grecia abandonase o euro, mesmo por razóns xeopolíticas. Non estaba moi segura Merkel de que Europa pudese facer fronte a esta sinal frente aos mercados financeiros e Grecia marchaba. E despois estaba xente como Schäuble que basicamente o que querían era un pouco amosar que estamos preparados para disparar, pero non porque Grecia sexa relevante para Alemanha ou moleste moito a Schäuble, senón que creo que Schäuble quería ensinar unha lección á xente de España, Portugal e o resto de Europa. Se queres ensinar esa lección a alguén, sen dúbida, tens que amosar que te tomas isto en serio, non podes só amenazar. Pero Varoufakis nesta entrevista era moi interesante, de feito, dixo que Schäuble dixeralle non teño o mandato para botar fora a Grecia. Merkel di non, ainda que a mí me gustaría facelo. A él gustaríalle facelo porque lle gustaría formar unha Europa central, basicamente, desfacerse de todo estes programas de rescate, toda esta lógica que hai aí sobre a mesa. E creo que Varoufakis, a súa idea daquela, co referendo grego, era ben, se Schäuble non nos pode votar, deberíamos xogar aínda con máis forza. Se o Banco Central di cortamos os euros do vosso sistema bancario, creamos os nosos propios euros, entón, cunha moeda digital, porque a maioría dos cartos non son cartos físicos, están nas nosas contas, por así dicilo. E creo que Varoufakis tiña razón en dicir que necesitábamos algo como iso, é moi arriscado tamén, iso sí, porque agora cos resultados de que Syriza tuvo que ceder, a mensaxe está clara para o resto dos países. A mensaxe que se deu ao resto dos países é que foi ese shock do que falábamos hoxe. Algo moi preocupante para min foi tamén cando en Portugal, o presidente dixo: non lle vou dar o poder a partidos que cuestionen o réxime actual do euro. A esquerda, en Alemanha, polo menos, non sei aquí, quedou en silencio. Moito falamos de Grecia, pero con Portugal quedamos aí como medio adormecidos. Este tipo de política, polo tanto, continúa un pouco... Hai pouca xente na esquerda, dicimos, que diga ao mellor Grecia debeu aceptar a oferta de Schäuble, porque o que Varoufakis dixo que Schäuble lle dixese é que podes deixar todo o que teña que pagar, por así decilo. Certamente, todos somos conscientes de que Grecia é unha economía moi débil. E se Grecia saíse do euro, crearía moitas dificultades. Pero creo que mesmo Alemanha, nin sequera Alemanha ten interese en que marchen algúns países e logo haxa un caos no mercado dos tipos de cambio, porque Alemanha depende moito da estabilidade e inestabilidade. A verdade é que eu non sei, non o sabemos ningún, de feito. Creo que podería haber unha opción se países máis fortes, do tamaño de Italia ou Francia, por exemplo, dixesen non imos seguir someténdonos a este tipo de dominio alemán, imos falar en serio de sair, mesmo se Alemanha se pasa iso, mellor Alemanha ten que cambiar a súa actitude, ten que cambiar as súas políticas dentro da Unión Europea, ou senón, entón, podería haber unha posibilidade de que se chegase a un acordo para que o Banco Central Europeo interviñese nos mercados financeiros para que estabilizase nos seus tipos de interese ou de cambio ata algún termo. Ainda que pode haber xente nestes partidos que diga, claro, non podemos facer isto, sería un caos, pois en Grecia depreciaríase a moeda, habería que importar tanto, habería unha hiperinflación en Grecia, etcétera, etcétera. Creo que isto non tería que necesariamente ser o caso, pero sen dúbida
é algo que non sabemos. Por que digo todo isto? Só quero dicir que se aceptamos a austeridade, temos a mesma situación. Seguimos estando dentro do euro, pero non temos protección fronte a nada, porque hai quen di que o euro nos protexe fronte, por exemplo, a presión dos mercados financeiros, pero non foron os mercados financeiros os que dixeron debes de usar como cabalo de Troia privatizar todo. Foi o sistema do euro. Básicamente, por lo tanto, penso que nunca deberíamos adoptar esa frase de Margaret Thatcher, non hai alternativa. Eso sería o final da democracia. Se os partidos de esquerda lles din ás persoas non hai alternativa, entón xa non precisamos máis partidos de esquerdas. Esa é un pouco o meu razonamento. Non sei. Sobre esta unificación alemá tamén que me preguntabas, cando Alemanha se unificou había dúas zonas económicas, oeste e leste. No oeste había máis productividade. Cando creamos esta moeda única tan forte dun día para outro, isto significou que as empresas orientais menos productivas tiñan unha gran desvantaxe competitiva. E o que pasou, que describe o libro Anschluss, é que as empresas occidentais compraron basicamente todas as empresas do leste, todos os seus activos, porque pensaron, se o leste non se pode soster por si só, creamos como un sistema de transferencia, vale? Algo así como transferencias que se poden implementar e ir á parte oriental de Alemanha, non sei. O problema é que algunhas economías progresistas poderían dicir, imos crear unha unión de transferencias en Europa. É dicir, imaginemos, Alemanha paga, seguimos este tipo de política, quizáis, non podemos facer outra cosa, pero paguemos algunhas transferencias, por así dicilo, de maneira que en España, por exemplo, os españois poden seguir mercando coches alemáns. Por exemplo, non creo que isto funcione. É difícil xa nunha nación-estado, porque a xente podería dicir mesmo na Alemanha, a xente do oeste podería dicir, pero estamos pagando pola xente do leste, e en Italia os do norte estamos pagando pola xente do sur, e as condicións non melloran. É como se lle dicimos a un desempregado, veña, págoche parte do teu seguro de desemprego, isto é mellor que nada, é mellor que non ter un seguro de desemprego, pero facemos iso, pero non lles damos un traballo para que gañe os seus propios ingresos. Ben, creo que nun marco como da Unión Europea, esta situación é moi perigosa, porque digamos que a xente di os alemáns pagan polos gregos, acaba creando isto e creando moitas tensións políticas que non se poden soster. É difícil xa argumentarlle a un traballador alemán que pague para un desempregado. Pois imaginemos se facemos nun cadro máis grande, nun espazo tan grande, con distintas culturas políticas, distintas linguas. Non creo que sexamos capaces de sobrevivir a isto políticamente. Vémolo en Francia, temos a Le Pen, etcétera, etcétera. Por isto creo que esa unión de transferencia non funcionaría realmente. Esa unión de transferencia pudese compensar un modelo insostenible económicamente, Alemanha seguiría exportando. Si os traballadores alemáns estarían pagando para que os traballadores gregos mercasen os produtos alemáns. Isto políticamente é unha idea totalmente tola, creo, porque isto pon os traballadores alemáns en contra dos gregos, por exemplo. Hai estimacións economistas, de feito, que din que necesitamos polo menos o 10% do PIB para poderse transferir en Europa. O presuposto alemán total é o 30% do PIB. Polo tanto, isto creo que é unha asunción totalmente irrealista. Mesmo en Alemanha podemos cambiar as nosas políticas, ter salarios máis altos, e se non logramos isto, creo que o sistema monetario actual europeo non é sostenible. Unha última cousa, pode haber xente que diga, antes de ter o euro tiñamos o Bundesbank. Vale, e en Francia, en 1982, había un goberno de esquerdas que intentou algunhas políticas keynesianas e o Bundesbank acabou con elas porque subiu os tipos de interese, pois houbo moito capital que se foi para Alemanha e os franceses pois non compraban coches de Francia senón alemáns, o franco francés estivo sometido a presións, etcétera, etcétera, pero houbo unha decisión política de Mitterrand aí que dixo, non quero que o franco se devalúe tanto, así que
paramos aquí. E sen dúbida, mesmo sen o euro, seguíamos vendo a dominio do Bundesbank, que había represión salarial, todo este tipo de políticas, pero nunca foi tan duro como agora. Agora, con esta devaluación interna, como dirían moitos economistas, nunca houbo un asalto tan gordo sobre os salarios e as pensións como agora. Así que, claro, temos que facer algo, sí, pero que facemos despois? Imaginemos, creamos un novo sistema monetario e despois que? Ben, o que eu diría é, pois en primeiro lugar, sobre o financiamento polo Banco Central, debemos financiar, un Banco Central debe financiar investimento público para empezar. As compañías, as empresas non van investir en pensións, etc. Temos que romper este círculo. O primeiro que faría eu sería ter un programa de investimento público enorme, algo como que fixo Roosevelt nos anos 30 en Estados Unidos, por exemplo. Necesitamos moito investimento. Mesmo en Alemanha, o meu pai é italiano, por exemplo, pero foise a Alemanha cando eu era moi pequeno. Era impresionante ver ali as escolas, as universidades, chamoulle moita atención, pero agora cando ven a Alemanha, extrañase tanto de ver o estado do noso transporte público, de todo o noso. Polo tanto, creo que sería moi importante un programa de investimento, pero non de calquera tipo de investimento, non só algo que faga fronte a todos os retos que temos agora, como por exemplo, pois mellor atención a cuestións de cuidados de vivendas, novo tipo de consumos enerxéticos. Creo que isto sería o traballo fundamental. Un banco central é unha ferramenta moi potente, non se trata só de tipos de cambio e todo isto. Un banco central ten o monopolio sobre o diñeiro. O problema non é que non haxa oportunidades de investimento, hai moitísimos investimentos que temos que facer. Tamén hai suficientes cartos, aínda que están as mans non adecuadas. Así que ou poñemos impostos sobre eses cartos ou, se non facemos isto, temos que crear eses cartos para poder investir simplemente e crear ingresos e mellorar a economía. E un banco central pode facer iso. Moitos economistas dirían, pero se faz iso vas ter unha hiperinflación. Bueno, Xapón bombeou cartos e cartos nos mercados nos últimos anos e non vemos inflación. Por que? Porque os seus cartos foron todos os bancos, os mercados financeiros. Os bancos centrais non lles importa se hai inflación de prezos ou se na bolsa os prezos suben. Esa é unha boa inflación. Pero claro, se investimos en bens públicos, a xente ten mellores salarios, iso é mala inflación. Iso é pura ideoloxía. Se temos desemprego, se a economía non se sobrequenta, non hai risco de crear demasiada inflación. Hai moitas cousas que se poden facer, polo tanto, nestes países, un banco central, o único realmente que habería que facer é non podemos ter nun país un banco central que faga todas as cousas e despois, pois igual, se deprecia a moeda e isto pode crear un problema, de maneira que, a ver, necesitaríamos aínda así algún tipo de coordinación. Polo tanto, sair do euro non significa que non vayamos coordinarnos máis con outras políticas monetarias. Non podemos facer unha cousa en Grecia e outra totalmente diferente en Alemanha. Non quere dicir esa falta de coordinación, pero sí que nos daría polo menos a posibilidade de facer certas cousas moi básicas e que son moi moderadas. Isto é un programa básico socialdemócrata, nada máis. Creo que moitos poderíamos empezar a facer estas cousas.